Queixo, mel, derivados do porco, castañas... Que pratos poderías elaborar con ingredientes como estes? Os queixos son de Friol, dunha aldea de Lugo. Teño mel dos Ancares. Chorizos, pois tamén de Villalba, dos Ancares. Teño, todo é produto propio do país. Son produtos autóctonos das terras do Miño e dos Ancares lucenses. Si te suxiren algunha receita ou tes a que se cociñou sempre na túa casa, podes presentalas ao concurso convocado pola Deputación. Os habitantes nestas reservas, tanto na de Terras do Miño, dentro dos seus 26 concellos, como na comarca na reserva de Ancares lucenses, presenten unha serie de receitas que teñen que ter produtos típicos dese territorio. A única condición é que os concursantes non sexan profesionais. É unha maneira tamén de que a xente conozca os produtos e que empece a cociñar e a manexar eses produtos, porque senón se lles dan a conocer, malo que fagan nada con eles. Entón, pareceme unha iniciativa moi boa. O concurso de receitas das reservas da biosfera fixa dúas categorías, as de tapa e menú. Na última hai que achegar tres receitas, un primeiro e segundo prato máis a sobremesa. Valorarase positivamente que as receitas esteñan ben selladas co patrimonio cultural e natural dos concellos da reserva. Por exemplo, produtos típicos de festas populares, labores de campo, eventos culturais. Os premios, 6 en total, van dos 50 aos 500 euros e cabe presentarse as dúas categorías. As elaboracións que acaden o primeiro e segundo premio se incluirán no libro Receitas da Biosfera, do Organismo Autónomo Parques Nacionais. Os objetivos deste concurso, desta convocatoria, son a recompilación de receitas tradicionales deste territorio como parte do seu patrimonio cultural, a promoción da gastronomía local das reservas da biosfera, a visualización da gastronomía local vencellada das reservas, promoción dos produtos locais das reservas e o fomento da relación entre a gastronomía, o turismo, a hostelería ou o desenvolvemento dos pequenos produtos locais. O prazo de presentación das receitas estará aberto ata o 18 de novembro. As bases do concurso pódense consultar na página web da Deputación.